11 doantes, 34 órganos e 26 receptores. Son algúns dos datos que deixou o 2025 na Oficina de Coordinación de Transplantes da Área Sanitaria de Pontevedra e o Salnés. Un ano de récord. Estos datos son de récord. Si nos vamos a leer lo que se ha publicado en Galicia, el número de posibles de donantes eficaces que debiéramos tener proporcionalmente en relación a la población, está incluso por debajo de la media nacional. En concreto, extraéronse no complexo pontevedrés dous corazóns, cinco pulmóns, sete fígados e 20 riles. No caso dos tecidos foron 19 córneas, ademais de outros tecidos como osos e vasos sanguíneos. Siempre son más altas en hospitales donde tienen programa de implante de donación. Y eso por un lado. Y por otro lado, también son mucho más altas en hospitales donde cuentan con servicios de neurocirugía, porque nosotros en ocasiones derivamos pacientes de nuestro área a hospitales con servicios de neurocirugía, que finalmente son muchos de esos pacientes los que acaban siendo donantes. Estes datos son ben diferentes aos do ano 2024, cando só se captaron tres doantes, un 72% menos. Un crecemento que se atribúe en gran medida á aplicación da asistolia controlada, que permite explantar órganos en pacientes que sufriron unha parada cardiorrespiratoria. Aplícase dende hai un ano e no 2025 foron oito as doazóns que se realizaron mediante esta técnica, dando lugar a 19 trasplantes efectivos. Por la innovación que se va introduciendo, como es la técnica de la asistolia controlada, que da un margen de oportunidad mucho mayor que el de la muerte encefálica. Una vez que la familia entiende que no hay nada que hacer, es cuando el equipo de coordinación de trasplantes le plantea, antes de desconectar las máquinas, podemos preguntarle si estaría dispuesto a que sus órganos sirvieran para otras personas. De cara ao futuro próximo, a oficina xa pensa en estender as captacións de potenciais doantes. Actualmente a maioría localízanse en medicina intensiva, en concreto na unidade de coidados intensivos. A posta en marcha do Gran Montecelo podería abrir novas opcións. Pero ahora mismo, también se puede empezar a plantear la donación en parada cardiorrespiratoria en pacientes que no están en la unidad de cuidados intensivos, pero que sus facultativos, sus médicos responsables, están informándole de que su vida está acabando o ha acabado ya. Tamén no 2025 a idade media dos doantes baixou ata os 65 anos. En canto á oposición que en ocasións se atopa nas familias, o ano pasado non se deu ningunha entre os familiares de pacientes en morte cerebral. Pola contra, houbo tres no caso de falecidos por paradas cardiorrespiratorias.